Ben, moitas grazas. Nada, pasamos entón xa ao terceiro obradoiro con Rosalía. Rosalía, seguro que xa a coñecedes todas e todos, decir así 4 pinceladas, que é licenciada en Filoloxía e doutora en Didáctica das Linguas e da Expresión Dramática pola USC, de aí sae o seu Aulas sen paredes, que está publicado en edicións positivas, tamén polo bonito da editorial, da proposta, que ten máis obras ali. De aí, bueno, ademais desa tese, quero convidarvos a que busquedes pola rede outra tese que a mí me encantou e que para as persoas, para os nenos, para os mozos e as mozas adolescentes, creo que pode funcionar para reflexionar sobre o tema da lingua, que é a tese lingüística para desenvolver o galego lingua ártica. E aí, pois, coñecerán tamén a ártica, a lingua ártica ou ártico de Lois Pereiro. A entrada é brutal nun pub en Lisboa con un whisky. Faríaos entrar probablemente, chegarían a conceptos como sesquilingüismo e tamén o que é a potencialidade da nosa lingua. Decir que tamén estuda e toca o acordeón, e así a puidemos ver o ano pasado. Bueno, podémolas ver en moitas videocreacións pola rede, pero tamén a puidemos ver no Festival Tándem con seus admirados chicharrón. Fai teatro e escribe. Ademais de facer teatro, fai didáctica do teatro, como veremos con esta experiencia. Eu tamén quero destacar aquí o traballo que fixo na longametraxe de Ángeles Huerta, O corpo aberto, onde ela foi a artífice de que eses nenos, esas crianzas, dixeran os textos teatrais de xeito tan orgánico, non? Como lle encanta de dicir a Ángeles. E non sei se foi a posteriori ou foi nese momento que tamén xurdiu aí con ela unha nova proposta que está aí seleccionada para o Festival de Cannes, dentro da sección experimental de non ficcións, Furacáns, na que Ángeles experimenta na construción de imaxes con textos de Rosalía. Rosalía tamén imparte aulas de lingua e literatura galega en Cabana de Bergantiños, é dicir, para alá leva tamén parte da forza de Carballo e Muxía, e forma parte da directiva da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, na que ele é responsável da vogalía de novos proxectos. Pois nada, vai nos presentar aquí a súa proposta, na que seguro tamén nos deixa caer todas as proxeccións e propostas artísticas que ten. Moitas grazas. Moitas grazas. Bo día, boa tarde a todas e todos. Bueno, aquí imos ir así tamén aceleradas. Isto parece unha competición, unha carreira, algo así, non? Porque imos a toda en banda. Bueno, un placer compartir aquí este espazo escénico como un frangodón. En realidade, todo do que imos falar agora ides ter que aplicar absolutamente todo o que aprendestes, así que imos logo a digamos, materializar esa aprendizaxe en espiral, porque ao final a expresión dramática tamén é iso, non? Todo se vai sumando igual que estábamos facendo ata agora. Antes de nada, quería preguntar por como enfocar isto. Vou me erguer inmediatamente, pero vou me erguer nun momento que diga que me teño que erguer, o guión. Se alguén, ninguén daqui fixo, porque non me soa, pero como son un pouco despistada, o obradoiro de Aulas en paredes, nin ningún exercicio, nin dinámica, non, verdade? Non. Nin coñecedes digamos, as técnicas que se empregan nese ensaio. Non, verdade? Vale, perfecto. Entón, plan A. É que tiña plan A e plan B, porque ten pasado que se alguén fixera o curso no Cefora ou no CAFI, orienta de outro xeito. Vale, perfecto. Pois entón, plan A. Ben, como dicíamos que isto así vai en un modo expresa carreira, vou resumir a tese nun verso. Nun verso que é un verso de Lorca que di: o teatro é a poesía que se levanta do libro e que se fai humana. Sería un paradoxo, como estaba comentando, non? Expoñer isto aquí sentada, e sobre todo con toda esta distancia visual que nos separa, non? Entón, se vos parece, vou intentar ir por aquí, sendo consciente do meu eixo corporal e todas estas cosas que acabamos de aprender, e imos pasar a escena, que eu penso que vai ser máis productivo e tamén máis dinámico, non? Non me vou parar na teoría, porque senón sería un obradoiro. Vai ser un medio obradoiro teórico-práctico, así un híbrido, non? Por que escollín este verso de Lorca? Pois porque
precisamente unha das finalidades é erguer a poesía, calquera tipo de texto dos libros é, digamos, encarnala, non? Encarnala no sentido máis etimolóxico da palabra. Teño practicado, Cabana Bergantiño, justamente, tamén previamente na tese, dúas modalidades. Isto é importante aclararlo ao comezo, non? É dicir, por unha banda están os obradoiros da materia de libre configuración, de expresión dramática e teatral, que eu fun aplicando nun obradoiro máis do tipo, expuxo Fran, digamos, non? Por iso, precisamente, me parecía o plan máis axeitado pola complementariedade, porque do que vou falar agora é de aplicar a expresión dramática e teatral como ferramenta para as aulas de lingua e literatura, cuxos obxectivos, evidentemente, e finalidades son diferentes a un obradoiro, chamemos de obradoiro, chamemos de materia de libre configuración, chamemos de plan proxecta, é dicir, de un traballo que se desenvolve ao longo do ano, cuxa finalidade, se é máis a expresión dramática, digamos, é traballar as emocións, ou facer unha montaxe final, ou, digamos, traballar todos os aspectos que a expresión dramática no teatral nos pode, digamos, aportar a chegar, non? Entón, voume centrar, e xa pasamos á práctica, en exercicios que poidamos aplicar nas aulas de lingua e literatura, digamos, para traballarlos de outro xeito. É dicir, esta expresión dramática e teatral como metodoloxía, non como obradoiro. Sí, seguidesme, verdade? Perfecto. Vale, vou poñer o exemplo, porque xa que comentastes que non coñecíades o programa, vou poñer como exemplo como fun, digamos, administrando, dosificando toda esta progresión de exercicios para aplicar un programa, pero dentro das aulas de lingua e literatura. É dicir, si que xerades a partir do lunes, dicir, bueno, pois eu a partir de agora vou traballar a través desta metodoloxía. Cales son os consellos, cales son as técnicas que poderíamos seguir con esa finalidade, non? Ben, o que primeiro fixen nada máis chegar ás aulas de lingua e literatura, e isto fun aplicando paralelamente, mediante un enfoque TIL, tratamento integrado de linguas, por eso o poñía previamente, en diferentes materias de linguas. En concreto, centrei o estudo sobre todo nas aulas de lingua e literatura galega e nas aulas de lingua e literatura castelá. Pero o ideal é que se aplicara dentro de todas e cada unha das linguas, aplicando tamén as estranxeiras. E agora vou ir desenvolvendo como fixen ese estudo. Ben, o primeiro que vos recomendaría é facer unha pilotaxe previa. É dicir, ver o que funciona e o que non funciona. En función diso, ir axustando todos os recursos que aplicamos. Por exemplo, así por expoñer un erro inmediato que foi o que eu máis visualicei. Cando cheguei a facer a pilotaxe, levaba unhas, vamos a chamar rúbricas, que todas somos docentes, e seguro que estades xa cansos desa terminoloxía, non? Pero sí que son útiles, moi prácticas, e sobre todo para este tipo de metodoloxías onde teño que observar a expresión dramática, como o movimento, todo o que acabamos de ver. Vale, que pasou? Eu cheguei con ambición así da facultade, bueno, vou estudar aquí, si colleron novas palabras, vocabulario, si os diferentes niveis lingüísticos, claro, imaginados, non? Estaban as profes das aulas, eu como observadora, sobre todo grabando, e metade da aula, non? Metade da aula normalmente actuaba, a outra metade observaba. Claro, aquelas rúbricas eran imposibles de cubrir na súa totalidade, porque eran demasiado ambiciosas. A pilotaxe, entre outras moitísimas cousas, serviume para decatarme de que quería observar demasiadas cousas. Entón, fun reducindo nesa pilotaxe. Por poñer un exemplo do importante que é probar antes de establecer, imaginados que sigo traballando con esas rúbricas. Casi non podería recoller datos. E, por tanto, non podería ir avanzando nos seguintes exercicios, non? Ben, outro aspecto que me permitiu a pilotaxe é ir evolucionando do colectivo cara non ao individual, pero cara a menos participantes. É dicir, cheguei á aula, había alumnas que seguramente teñadas na cabeza, tímidas, máis introvertidas, que non se atrevían tanto a sair. Claro, non iba a dicir de repente, ti, pa aquí, ponte a facer, non? Entón, unha das conclusións tamén da pilotaxe foi que me parecía máis enriquecedor, e así o fun comprobando, primeiro que saíran en gran grupo, imaginados, 14 xuntas, entón, máis ou menos aí, bueno, desinhibíndome pouco a pouco, estamos casi toda a clase actuando, incluso a aula inteira, entón vou perdendo ese medo, e, por tanto, vou me atrevendo, de forma natural, non forzada, e, pouco a pouco, progresivamente, fun reducindo o número de alumnado participante, ata que ao final,
saían moitas veces, como veremos nas diferentes tarefas, de dous en dúas, ou, digamos, de menos en menos, incluso facendo algún monólogo, non? Pero, de entrada, fun, administrando, dosificando o número de participantes. Outro aspecto do que me decatei é que, claro, no Obradoiro, por exemplo, estou totalmente de acordo con Fran, que nesa materia de libre configuración de drama non falamos tampouco ata, vamos, o terceiro trimestre pouquísimo texto. E tamén o crearon eles, e elas. Claro, o asunto que se uso a expresión dramática e teatral como metodoloxía para as aulas de lingua, parte da miña finalidade é a comprensión de textos, por exemplo, poéticos, ou a comprensión de textos dramáticos, ou a creación literaria. Entón, en función diso, como fun facendo? E isto recomendómelo tamén, se mañá, pasado que é luns, empezades a aplicar a metodoloxía. Ir de posicións máis estáticas, é dicir, creando, que o que imos facer logo aquí, se nos dá tempo, espero que sí, por exemplo, un tabló, que é unha imaxe conxelada, unha fotografía conxelada, e logo, pouco a pouco, ir incorporando o movimento, e logo, pouco a pouco, tamén ir creando o texto, é dicir, en vez de levar un verso, pois vou no creando, pouco a pouco ir, digamos, avanzando na expresión verbal, avanzando tamén no uso expresivo da voz, é dicir, pouco a pouco, progresivamente, vou aplicando diferentes aspectos. Vale, aquí xa non me paro máis. E agora vimos ver as distintas tarefas, porque o que me importa, e por eso fago esta revisión previa, é que se vos dispararvos diferentes ideas que vos vayan a vos dando ao seu tempo outras novas ideas con que xa tedes dentro para traballar a partir de diferentes técnicas que fun aplicando. Técnica número 1 que podes aplicar o luns. Son 5, podes ir de luns a venres, se queredes. Bueno, que hei de decir que evidentemente o que facía nas aulas de forma práctica xa últimamente era aplicalos, imaginade, cada 15 días o venres que temos a primeira están tranquilas e xa demos o luns lingua, o mércores literatura, pois entón os venres, cada 15 días, facemos aplicamos esta metodoloxía. Aconsellemos que se facedes en diferentes grupos, non poñades todo o mesmo día, porque de verdade que é intenso, son aulas intensas, cansan, bueno, é importante dosificalas ben, digamos, non? Vou poñer o exemplo do tabló. O tabló, como vos decía, é o que imos facer como técnica, porque para mí é unha boa forma de empezar, é crear unha imaxe estática, non? É dicir, un cadro. Como isto que estivo tan de moda do, que non sei como dicho, no Mannequin Challenge, algo así, sí. Que se facía moito con vídeos, etc. Pois resultaba moi útil para ir tomando conciencia corporal. E aí podemos falar de todo o que falou antes Fran. Podemos falar do eixo, podemos falar... E agora veremos de que maneira, por exemplo, non? Aquí, na aula de galego, o que fixemos foi aplicar dentro do tabló o texto de Celso Emilio Ferreiro, Longa noite de pedra. Cal era a idea? A idea era a seguinte. Na imaxe colectiva creábamos o subtexto. A imaxe colectiva era o subtexto, o que está debaixo do texto. Lemos a Celso Emilio Ferreiro e, rapazada de primeiro deso, como vedes aquí, concluiu que o subtexto de O teito de pedra, de pedra son os muros, bueno, todo isto que sabemos, era a resistencia. A palabra resistencia non aparecía no texto explícitamente, pero era o subtexto que estaba por debaixo. Entón, na imaxe colectiva, creábamos unha imaxe de resistencia, non? Elas e eles concluíron que a imaxe da resistencia pois era dun xeito determinado. Esta é a seguinte, porque precisamente conectamos o que dixo antes Fran, cando fomos lendo O teito de pedra, o chan, as cadeas, as fenestras, que iban facendo? Pechando as posturas, dábamos referentes corporais moi concretos. Entón, evidentemente, era máis pechado, digamos, todas as extremidades estaban máis pechadas, bueno, un pouco todo o que acabades de ver. Que fixamos bueno, antes vou explicar os subtextos e os versos, non? Porque quero explicarlo rápido para que podamos facer un dos textos. Claro, nesa imaxe colectiva é o subtexto, o que está debaixo do texto, pero non se di explícitamente. Logo, cada unha saía a un foco e pronunciaba o seu verso, O teito de pedra. E volvía á imaxe colectiva. Como íamos facendo todo isto? Creando unha atmosfera. É dicir, primeiro poñíamos música, estábamos sentadas, íamos erguendo cara á imaxe colectiva. Formábamos a imaxe.
paraba a música, entón saíamos á nosa fronte o teito de pedra e volvíamos de novo a esa imaxe colectiva que era o subtexto. Así sucesivamente con cada verso, volvendo outra vez a imaxe colectiva e, ao rematar, volvíamos a poñer esa música que a eles e elas lles parecía axeitada para o que transmitía o poema e dispersábase. Isto en realidade é o que é ler un poema, verdad? Un poema ilumínanos de repente, marcha e quedanos esa sensación. Pois o mesmo facíamos, pero con ese, como decía Lorca, esa poesía que se levanta do libro e que se fai humana. Esta era un pouco a forma de traballar. Logo, nas aulas de castelán, xusto por oposición, traballamos para la libertad de Miguel Hernández. Para qué? Precisamente para abrir estas dúas posturas extremas. É dicir, o que víamos antes, non? Celso Emilio Ferreiro no Maneta de Pedra, posturas pechadas, ollos mirada cara abaixo, todo como se acaba de explicar Fran, verdade? O corpo pesa, referentes moi concretos. Temperamento melancólico, tendemos á terra. En cambio, para a libertad, aquí estaban creando unha imaxe aberta, verdad? Unha imaxe no que todo está aberto, tamén as mans, tamén os pés, a forma de camiñar é distinta. Entón, volvíamos a aplicar o mismo e eles, cando volvían ao tabló, volvían a berrar para a libertad, entón salían mis manos, mis ojos, todo, ¿sí? E volvían outra vez ao texto. Por tanto, estábamos asentando as bases nas dúas materias de unha forma inicial de traballar. E uns referentes corporais que nos servían para sempre, porque iso me parece super importante, crear uns referentes corporais aos que eu podo acceder inmediatamente. Acordaste como íamos en unha noite de pedra? Que todo o corpo pesaba, que mirabas para baixo, que as mans ian cara abaixo. Pois agora ímola recuperar para crear este personaxe. Se eu non teño referentes corporais concretos, non lle podo decir, ponte triste, que vamos a facer este personaxe, verdad? Pois este sería inicio, como vedes, conceptos moi concretos, verdade? Liberdade e encerro. E os espazos de movimento están moi pautados aínda, porque eu teño un espazo onde creo o subtexto e logo teño un espazo que saio a dicir un verso e volvo de novo. O foco marcáballo especificamente. Entón, ainda está todo como moi controlado. E seguro que todos tedes na cabeza ese terceiro B no que dices, má como vou aplicar isto por primeira vez. Pois esta é unha das formas, porque está todo controlado, non? Está como unha voadura controlada das que fan os mineiros e as mineiras, pois isto é igual, non? É dicir, imos empezar pouco a pouco. Entón eu ainda podo dar pautas concretas, aquí, vou experimentando o uso expresivo da voz, a ver como expreso, a ver como fago, sí? Vale, seguinte, sonorización. Aquí teníamos que traballar na seguinte tarefa o uso expresivo da voz. Por qué? Claro, todo fomos creando en función das necesidades. Por exemplo, cando estábamos o teito de pedra, o volume era aquí, non? Ao principio, lógicamente, non traballábamos previamente con dinámicas teatrais, logo facíamos o teito de pedra. Lógicamente, se eu me poño nese estado, a miña voz vai sair febre, non? Claro, teño que ir dando algunhas pautas de uso expresivo da voz para poder empregar certos recursos que ao final son técnicos. Seguro que tivestes pola mañana a Cristina da Pena. Porque está Manuel Lourenzo mal. Sí, é verdade. Vale, pois é unha mágoa, porque é unha grandísima especialista. Eu aprendí moito dela e con ela para traballar en concreto esta técnica, a de sonorización. Ela é especialista en como emitir a voz desde o corpo, como controlar o uso expresivo da voz. Bueno, recomendo-vos que leades o seu traballo. Vale, verbal e non verbal. Como vedes, aquí o que fixamos foi sair de onde estábamos, sí? É dicir, estábamos moi pautadas, moi encorsetadas, digamos, no corpo. O que fixamos foi fluir. Como pode ser a miña voz do corpo? Isto tamén vos lo recomendo porque forma parte da voadura controlada. 14 persoas observan, eran 28, 14 persoas observan, 14 persoas actúan. Por tanto, un dos ítems da rúbrica este importante, concentración. Estar no personaxe. Entón, 14 persoas, que eran a metade da aula, imaginaban que andaban por unha cidade, continuamente, sí? Asociada a esta cidade ían os distintos temperamentos. Un temperamento melancólico, que era como que? Como longa noite de pedra. Entón andaban pola cidade, a cidade co corpo que pesa. E esa cidade foise materializando nas aulas de castelá a través dun poema de Blas de Otero. Si algo me gusta es vivir, ver mi cuerpo en la calle, aire libre.
Entón, ia asociando os diferentes temperamentos, melancólico, colérico, flemático e sanguíneo, cunha sensación corporal, cun foco corporal, é dicir, o melancólico está máis nas pernas, o colérico está máis nos brazos e no peito, que lle arden, pois todos estes temperamentos con, non esquezamos que estamos nas aulas de lingua e literatura, coas modalidades oracionais. Porque as modalidades oracionais sabemos se hai un verbo que este en imperativo, entón é imperativa a oración. Pois eso non sempre é así, desde a pragmática, é moito menos en Galicia, porque eu, se teño moito frío, non lle digo pecho dentar, verdad? Digo, ui, parece que fai un pouco de frío. En cambio, estou lle dando unha orde, non? E se alguén é daqui, entende perfectamente, e se non ten que ler a Núñez Xingara, non? Con esas instruccións para tomar café, vai rapidamente a pechar a dentar. E isto que é tan interesante a nivel pragmático, estamos traballando con 12 anos, porque vemos como a nosa expresión corporal, como o noso uso expresivo da voz, determina a pragmática incluso das modalidades oracionais, non desde un punto de vista gramatical, pero sí desde un punto de vista comunicativo. Vale, isto digamos que foi a primeira cidade, non? Entón asociamos os diferentes temperamentos, cada persoa tiña un verso, a poesía maravillosa para traballar o teatro nas aulas, paradóxicamente, non? De aí a cita inicial. Por qué? Porque eu só teño que memorizar un verso, e digo yo no momento. Se algo me gusta es vivir, xa o vas recordar, verdad? Non teño que dicir, bueno, pois aprendeme un texto, nada diso. Nun segundo teño o texto, e colectivamente teño todo o poema. Entón, claro, cando eu facía un golpe, toda a cidade baixaba, só quedaba en pé a persoa que ten o verso. Que pasaba? Que de repente dicías, claro, que vas por unha cidade, saúdas, non? Saúdas o enfronte, incluso te bate no peito, non? Pero te emocionas. De repente, toco, todo o mundo está despistada, embulina no corpo, toco o meu verso e xa a voz soa. Entón, de repente, non tiña nada que ver isto con Longa Noite de Pedra, porque de repente chocaban comigo, eu paraba e dicía, se algo me gusta es vivir. É totalmente diferente a estar pautado, decir toda a frase e volver. Vale, este fixémoslo na aula de castelán. Na de galego, acordade, enfoque estretamente integrado de linguas, o ideal sería aplicar máis en castelán, ou en inglés, en francés, en portugués, nas materias que teñamos de linguas. Como xa tiñamos esa cidade, ao final, era liberada, con ese personaxe sanguíneo, e nas aulas de galego aplicamos Bando de Manuel María. Prohíbese por orde da alcaldía que medren porque si as flores do xardín municipal. Ese personaxe como é? Colérico, non? O alcalde é colérico, é imperativo, está onde? No peito, nos brazos. Por tanto, seguimos aplicando todo isto. Entón, aquí xa había unha parte de creación. Por qué? Porque o alcalde ia increpando, non? E dende agora as pombas teñen que pedir permiso para voar. E aquí traballamos tamén o texto argumentativo. Entón, as pombas, que estaban sentadas, erguíanse e ianlle pedir, primeiro de modo melancólico, ao señor alcalde, humildemente, as pombas temos que voar porque engadían un argumento. Por tanto, empezamos a traballar os textos argumentativos, porque somos as que iluminamos o ceo. Bueno, cada un que lle saía no momento, que quedou moi espiritual, non? Pero cada un que lle saía no momento. E volvían aos seus sitios. Si a alcaldesa ou o alcalde lle daba a noraboa, digamos, e dicía, vale, pois ides voar, saían como sanguíneos. En cambio, si lle decían, non podedes voar porque nos supoñedes pois unha dificultade no tráfico aéreo. Como saían? Melancólicos, verdad? Pois estas foi a segunda das técnicas, que foron as dúas técnicas de sonorización, pero diferentes. Vale, que pasaba? Isto, como antes atendéstedes, que pasa cando eu memorizo moitas veces o texto e o texto non sae daqui, que sae da cabeza, verdade? Non sae do corpo. Entón, de repente, claro, isto nos obradoiros en que eu podo traballar pois, polo chan, facendo moitas actividades dinámicas diferentes, podo traballar de outro xeito, pero claro, nas aulas de lingua e literatura non podo dedicarlle moitas clases seguidas a traballar dese xeito con tanto alumnado. Pero tiña que solucionar ese problema, porque claro, o que non podo facer é, sabedes esta obra de así, que se facían conmemoracións, polo menos cando eu era nena, pois non nadar, porque eu estudei en Coristanco, entón éramos así como moi modernas, non? Pero sí como, pois, nas letras galegas, non? Que, eu que sei, pois calquera evento
Pois imos preparar unha obra de teatro. Entón aprendíamos todo de memoria. Entón, cando a outra persoa falaba, ti estabas ti. Vale, agora toca a mí, non? Claro, eso é o anti-teatro, o que non queremos facer. Ou é facer teatro, facer que faga o teatro. Claro, entón, como podíamos facer isto? Pero dentro das aulas de lingua e literatura, onde os obxectivos teñen que seguir, o programa ten que seguir, non? Non falo máis actividades extraescolares, temos que seguir o programa, pois isto é o mesmo, non? A marcha ten que seguir. Entón, que creamos un exercicio cuxa técnica é desmecanización. É dicir, se eu estivera nunha escola de teatro profesional, collería unha caixa de mistos, como se fai moitas veces, recollendo os mistos, digo o texto, para en vez de estar na cabeza, estar na acción. Claro, pero non lle podo facer isto a un rapaz de 12 anos, a unha rapaza. Entón, que fixamos? Conseguiu unha rede, en Muxía, en concreto, de onde a miña nai, e levei a rede á aula. Así, nun alarde de patriotismo, un agradecemento profundo ás mariñeiras de Muxía, decidín que o texto fora de López Avente, porque era evidente, non? O poeta que temos ali. Entón, con que o contrapuxi? Con Rafael Alberti. Por qué? Porque o mar de Muxía, o mar Atlántico, o mar, o meu mar, o mar que eu vexo, gris, avalante, inquedo, forte, rexo, como é o mar Atlántico, forte, verdad? Pois, debaixo desa rede é un mar que colérico, non? O Atlántico é colérico, o mar que bate na barca é colérico, claramente, sobre todo se hai temporada. Entón, ese mar que facíamos? Desfacer o texto. 14 alumnos e alumnas estaban no centro da aula, todo o resto eran cadeiras, e desfacían o texto por completo. Eu teño de texto o meu mar, ti tes o mar que eu vexo, pero podelo dicir en calquera momento e só centrándote en saltar. O mar que eu vexo, o meu mar, gris, o meu mar, avalante, inquedo, desfacíamos o texto. Como esta dinámica era menos pautada, o que fixemos foi que os 14 alumnos e alumnas que estiveran alrededor aproveitaran para realizar un exercicio de creación literaria. É dicir, eu igual que se estivera vendo o mar, inspirándome, recollo algúns deses versos e creo un poema. Evidentemente, ese poema sempre nos remitía ao mar, o meu mar. Saían, evidentemente, versos non intertextuais con López Avente. O interesante é que a uns estábamos inspirando e os outros estaban facendo un exercicio de desmecanización. Logo, nos aulas de castelán, invertimos este papel. Ese mar de Rafael Alberti, que é mediterráneo, que pregunta por que me trajiste, padre, a la ciudad, que é interrogativo, é dubitativo, non? Entón, volvemos outra vez aos referentes, as modalidades oracionais, os temperamentos, é dicir, en espiral imos recollendo todo o anterior. Vale, cando xa fomos collendo máis confianza, seguimos facendo outros exercicios, pero vou destacando aquí os máis importantes, sobre todo para ver diferentes técnicas. Fixamos técnicas de improvisación, por unha banda, técnicas de improvisación analóxica, por exemplo, collendo textos teatrais diferentes, lémolos en máis, e ademais de coñecer e estudar as autoras e autores que nos toca, imos a crear unha improvisación analóxica, é dicir, cal é o conflito? Pois agora imos crear unha situación na que o conflito sexa similar. Pero sobre todo aquí valémonos do teatro do oprimido, de Augusto Boal, supoño que moitos de vos coñeceredes por Teatro Foro ou por outros tipos de dinámicas. Vale, que fixemos? Pautamos, en realidad, que somos como sistema. Estaba todo pautado, pero elas e eles creaban todo. Pensaban que creaban todo, pero en realidad estábamos vendo o número de intervencións. Por exemplo, hai un opresor e un oprimido, verdad? Se empeza a persoa opresora e só teño 3 intervencións, quen vai gañar? A opresora. Se teño 3 intervencións e empeza a oprimida, quen vai gañar? A oprimida. Entón, poderíamos facer, porque senón nos vai dar tempo de facer o tablao final, porque se podría facer aquí, pero é moi fácil. Se hai un opresor, se hai un oprimido. O opresor di, tens que recoller todo. O espazo xa non está dado. Lembrades, verdad? O espazo pautado xa non está pautado. O espazo é o espazo que imagine cando eu lle digo, tens que recoller todo. Pode ser unha habitación, pode ser unha escola infantil, pode ser diferentes contextos. Unha empresa, con usos abusivos. Logo, a persoa oprimida responderá e irá concretando ese espazo. Pero se me dixeches que
continúa e remata a oprimida, o opresor, perdón, o opresor. Que fixamos logo? Que unha oprimida fose un único personaxe e os diferentes opresores, o opresor un único personaxe e as distintas oprimidas loitan por liberar a esa oprimida. É dicir, mantense aquí a figura da autoridade, a persoa colérica, a persoa, digamos, que emprega todo iso que vimos, colérica, que está nos brazos, con unha postura determinada, e logo as persoas que son melancólicas empezan así a discusión, pero ao final ten un final feliz porque o personaxe é liberado, porque, o que vos decía de pautar a actividade, libérase quen nos queiramos, é dicir, se decimos a última palabra ten a oprimida, e van pasando todos por aí, libérase a oprimida, non? Ben, xa por último, este xa non fai falta que explique, porque un xogo de rol, seguro que todas máis ou menos coñecedes en que consiste, pero o único que diría é que, evidentemente, chegadas a esta fase, evidentemente, de cada técnica deben facerse diferentes dinámicas. Pero así vou expoñendo técnicas lembradas, verdad? O tabló, a sonorización, a desmecanización, a improvisación e agora o xogo de rol. Por qué? Porque no xogo de rol xa non teño eu tanto control, xa depende moito máis deles e delas. Entón, o que fixemos foi que o xogo de rol fora un pretexto para crear unha dinámica final que elas ian presentar ante o resto do centro educativo, non? Que fixeron elixir un espazo que querían, todo o que quixeran. Só lle pautamos unha cousa, que era o subtexto. Cal era o subtexto primeiro? O de Celso Emilio Ferreiro. A resistencia. Entón agora fixemos ao revés, porque, bueno, nesta utopía dos 20 e pico de anos que tiña nese momento, pensaba que se partíamos do subtexto chegaríamos a unha creación profunda. Bueno, todo isto. En realidad foi pero foi gracias á rapazada, non a fórmula en sí, non? Eu decía, imos crear, agora imos partir do subtexto da resistencia, pero físicamente, cunha imaxe concreta. Entón, o único que lles dixen é que ia haber unha reixa final que fora a imaxe da resistencia. E dinlle uns personaxes, que eran uns indígenas, ou unha tribu do Brasil, que vivía tranquilamente nas súas terras, e de repente, alguén opresor, oprimidas, viñan a quitarlle as súas terras, porque querían montar unha empresa. Porque me parecía así que sendo do Brasil quedaba como máis abstracto. Logo cada unha podería pensar que a mellor en vez dunha tribu brasileira, que os vían poñer uns eólicos, non? Pero para non ter protestas, é moito mellor afastarse, polo menos do lugar. Entón, as persoas que eran da tribu, que eran as que iban poñer a imaxe de resistencia, chegaban, só delimitamos o espazo ao principio e só a mitad. É dicir, por aquí estaba a tribu, por ali estaba os empresarios, non? Os empresarios estaban mirando o seu relóxio, continuamente, o tempo, tal, e as persoas da tribu estaban tranquilamente na súa tribu ata que alguén as ameaza. Entón, ante a primeira ameaza, dádenos as vosas terras. Entón, a tribu colleu un elemento, un obxecto que nos axuda sempre, non? Xantaba no medio e dicía, nosas terras son nosas e non nos ides quitar. E ia creando esa reixa que se creaba progresivamente. A partir desa primeira improvisación, dese primeiro xogo de rol, eles crearon libremente o que foi a actuación final, que crearon unha peza artística a que foron sumando elementos libremente e que ao final se converteu nunha performance que fixeron, que invitaron as familias, etc. É dicir, sempre existe este debate, non? Entre o proceso e o produto final. Eu antes era moi radical, o importante é o proceso. O importante é o camiño. Cavafis, non? Dide que o camiño sexa longo, cheo de experiencias, todo isto, non? Pero sí que é certo que pouco a pouco decateime nas aulas, non nos obradoiros que destino. Porque sí que sigo pensando que é importante todo o que se aprende, sobre todo nun centro educativo. Pero sí que me decataba que cando había un produto final para presentar, a satisfacción da aprendizaxe era outra, porque eu teño unha finalidade, imos presentar isto, vaime vir ver miña tía. Entón, hai outra motivación, non? Ben, isto creo que é teoría, podría calificarse como teoría, pero vou resumir rapidísimo para que podamos facer unhas actividades, que é, en resumo, en que evolucionamos moito? En aprender novo vocabulario, como eu pensaba ao principio? Tampouco nos imos fiar, porque non aprendemos demasiado vocabulario especificamente, é dicir, non
Pero como cuantifico un corpus de palabras, como quería ao principio? É moi complexo, non? Sí que melloramos, en que moitísimo, no uso expresivo da voz, non? En vez de decirlo como non a noiteta cando empezamos, pois de repente tiña técnicas para expresar a miña voz de outro xeito. En que se evolucionou moito? En desinhibición. E todas estas cuestións psicolingüísticas de, e ademais esta se apliquei aquí na cidade, eu agora xa non sei como é a cidade, como é alumnado da cidade, porque afortunadamente estou ali desterrada en Cabana Bergantiños. Pero lembro isto de yo non hablo gallego, non? Entonces, este tema de desinhibición e esta barreira psicolingüística de bueno, ti non falas, non pasa nada, pero tes un personaxe que nesta intervención concreto todas estas barreiras psicolingüísticas, o teatro axudounos a expresión dramática a superalas, non? E que mellorou moito? Pois o que decía antes tamén respecto dos obradoiros, a cooperación, os valores, a implicación, a concentración, moitísima concentración. Eu sempre lle poño un ítem dentro das rúbricas para que van avaliando esas 14, as outras 14, dentro das rúbricas. Pois, imaginades, uso expresivo da voz, volume e dicción, sobre todo. Vexo se uso ben o volume, se teño unha dicción clara. Se non, vou empregando técnicas, digamos, para melloralo. Que máis dentro disso? Pois, a cuestión de palabras. Fallo un grupo, é sobre todo concentración. Isto é, bueno, a máxima. Sempre estou, que hai que estar moi concentrados. Isto é tan importante como cando facemos un exame e avaliarse igual que unha proba escrita. É dicir, se o lunes empezades a aplicar un tabló, teñen que entender que esa actividade é tan importante como cando están facendo un comentario de texto. Porque se non perciben que iso é tan importante e nós non transmitimos iso, a actividade corre o risco de tomarse de outro xeito. Hoxe clase libre. E sempre, eu reitero moitísimo isto, non? Vale. Bueno, isto xa non me vou parar, porque aquí falei sobre todo de xénero, digamos, de traballar a poesía, de traballar o teatro dentro do teatro do oprimido, como xéneros literarios, se que quixéramos clasificalos así. Hai unha unidade didáctica que está de libre descarga, é dicir, e desa páxina de Galaxia, hai un apartado que pon materiais. Aquí hai unha unidade didáctica de bonus track e unha unidade didáctica de árbores en paredes, de árbores no deserto. Por que digo isto? Porque sexe un exemplo de algo? Non, porque podemos extraer algúns parte da metodoloxía para aplicar no relato que nos queiramos, evidentemente, sí? Establece un método de traballo, isto sí que só me vou parar nisto, centrado en 3 fases. Sobre todo interésame a segunda, que é unha parte expositiva na que expoñen unha serie de preguntas sobre o relato en sí. Pois, por exemplo, imaginadvos, pois o relato vai, un dos relatos, non? Que vai sobre Narf, ou que se basea nunha letra de Narf. Pois unha investigación de quen era Narf, unha investigación o protagonista é un inmigrante que ven dende Angola, pois trazar nun mapa, é dicir, unha parte expositiva dentro das aulas, e logo unha parte creativa na que eles fan unha dramatización dese relato. É un proxecto final no que cada unha, individualmente, xa non en grupo, escriben o seu. Hai varias técnicas, como vos digo, que podedes utilizar para calquera relato, calquera libro de relatos que empreguedes. Eso, está en PDF de libre descarga, así que xa non me vou parar. Simplemente eso, sinalar que tamén aplica o tratamento integrado de linguas, a interculturalidade, os valores e hai un proxecto final. Vale. Estos son os profes que dixen, a ver se hai algún destes, entón trei outro PowerPoint por si acaso. Porque sí que din este curso varias veces no CAFI, entón ese relato que vos decía de Só Tambor, fixeron, aplicaron ali. Bueno, isto é o de Narf e a de Árbores no Deserto, que tamén apliquei en diferentes... Vale, imos xa. Canto tempo temos para isto? 10 minutos. 10 minutos, mima, temos que ser super efectivas. Vale, e a dicirle a alguén que le... Bueno, esta é a primeira fila, tes boa vista. Imos intentar facer un tabló así aceleradísimo en 10 minutos
dun texto de Paula Carballeira. Todos coñecedes a Paula Carballeira. Estuvo xe aquí, polo menos. Pois mira, así, homenaxe a Paula Carballeira. Venga, rápido, sí, rapidísimo. Pai. Meu pai sempre se ergueu cedo para facer barcos ou para pescar. Quedáronselle os ollos azul claro de tanto mirar o ceo e o mar. A miña nai gustalle coser, bordar, calcetar. Ten a casa chea de fíos de cores. No verán é das que prefire pasear pola area e non meterse ata o pescozo na auga. Meu irmán sempre tivo ganas de xogar, sen xogo non hai emoción e non lle sae esa gargallada, a gargallada das gargalladas. Miña irmá sempre nos colle por sorpresa, queixase de que cansamos a xiña de contarlle contos antes de dormir. Por iso anda sonámbula polas noites, buscando o final das historias. Eu non sei facer barcos, eu non sei coser. Eu aínda non atopei a gargallada das gargalladas e polas noites prefiro dormir a camiñar. Pero gustan as sorpresas, gustan as cores, gustame xogar, gustame mirar o fondo do océano nos ollos do meu pai. Vale, o do nai, pai e tal, pois non, era para primeiro eso. Entón, imos necesitar cantos membros da familia hai? 5. Imos necesitar 5 membros da familia para crear que unha foto familiar, algo inmediato, un referente inmediato. Non sei se as que xa estades adestradas do anteriormente ou queredes exercitar todo isto que estivestes aprendendo durante todo o día outras 5 persoas. O único que tedes que facer é unha foto de familia. Quen vai falando? O eu lírico, verdade? Sí? O eu lírico, que poeta é un finxidor, non fala Paula Carballeira, verdade? A familia ten que ser esta familia cun pai e unha nai? Non, pode ser unha familia do máis diverso. Pode ser unha familia de todas irmás ou pode ser unha familia de persoas que formaron unha familia libremente, sí? Bueno, isto danos pé a falar do modelo familiar, se queremos, non? Entón, o que si necesitamos son 5 persoas. Unha delas vai ser un eu lírico. E outra cousa, unha temática. É dicir, aquí, Paula Carballeira, non imos coller o texto de Paula Carballeira, senón que imos crear un, nun momento. Por exemplo, vou botar a idea rápido, así, porque senón vai ser moi complicado poñernos todas de acordo. Así vamos al rollo alcaldesa da banda de Manuel María. Imos facer unha familia, por exemplo, de músicas, non? Ou do circo, ben, dúas ideas. Entón, necesitamos, por exemplo, unha persoa que faga de... Que prefere, de circo ou músicos? Músicos, ben. Pois entón, necesitamos, por exemplo, aí temos un oboe ou algo así, non? Non por algo ese. Entón, alguén que colla o oboe, veño, por exemplo. Va, rápido, sí. Se ten que ser rápido, porque... que máis instrumentos temos por aí? Veña, necesito colaboración inmediata. Xente que sempre un bombo, veña, un bombo. Collemos un bombo aí. Non sei nin como se toca o oboe. Bueno, ou se non hai bombo hai unha botella de anís que temos que quedar así como máis enxerto. Vale, ese bombo ou vale unha botella de anís, que tamén así de muros. Vale, temos un oboe, un fagot, unha trompeta. Máis instrumentos, veña, rápido, tens que buscar instrumentos, inmediatamente. Unha pandereta. Perfecto, temos unha pandereta. 3, 1, 2, 3, 4. Depois, o irmán, como vedes aquí, é un destroyer, non? O eu lírico, quero decir, non? En plan, eu non sei tocar o oboe, eu non sei tocar a botella de anís. Non, a botella de anís necesita un... Exactamente. Eu non sei tocar a pandereta, pero gústame esta familia. Sí? Entón, necesito un eu lírico, que non ten por que tocar nada. Un eu lírico, al de 3, 1, 2, 3, veña, un eu lírico. Que ti xa estás entrenada, eso leva ventaxe. Perfecto. Pero é un escape ese, Sí, estás que escape. Perfecto, sí. Algún instrumento máis? Se suma aquí a orquesta ou vai así, xa? Vai así, xa? Vale. Se estamos mirando desde dentro de atrás, que problema llevamos a esta foto? Vamos a crear unha foto familiar, as tres. Tira o eu lírico. O eu lírico vai ser a que toque cada un, a que vos active. Vos estades congeladas. Pero congeladas nunha fotografía. Se nos puxéramos nunha fotografía de familia, poderíamos ter, claro, unha das cousas que sempre lles digo, se poñemos diferentes alturas, a foto queda como máis, non? Por exemplo, unha persoa que se xa maior que toque, que é a que conserva as tradicións familiares, que toca a botella de anís e non estes instrumentos modernos, por exemplo, pois pode estar sentado, non? En cambio, os outros
membros da orquesta, claro, exactamente, non? E ao mellor unha incluso pode estar a media altura, porque toca un instrumento así como, como a postura de jazz, non? Exactamente, de free jazz, así rollo bebop. Entón, aí, sería iso, todo isto que aprendemos agora que aplicado. Vale. E, en cambio, a pandereta, non, ten... exactamente, a pandereta, non? Esa é outro rollo. Vale, o eu lírico. Tens que pensar unha frase inmediatamente. Tienes... Que eres? A irmán? Vale, ti? A nai, fantástico. A ti? O rapaz. O rapaz, genial. Pois xa temos todos os personaxes montados, non? Sí? Entón, cando vos toque, ti eres a que toque. Sí, perdón, ti que tocas ao final? O saxo alto, claro. Entón, ti eres a encargada, vos estás congeladas totalmente, na foto, ti eres a encargada de activar este cadro, que é unha fotografía, pero eres a encargada de activarlo. Entón, cando ti lle tocas, ti activaste, pero activaste rollo con xesto, non? Eu son a nai, toca por intereta que me sae da terra. Tens que elixir unha frase rápido, non? Sí? Improvisamos cada unha frase, pero teña máis ou menos... E ti tens que facer o rollo destroyer final, non? Eu non sei tocar a pandereta como e recolles o caladín. Eu non sei o saxo, que fai Paula Carballeiro ao final tan inteligentemente, pero gústame, e non tens por que dicir unha por unha, podes dicir unha conclusión final da familia, non? É dicir, gústame ter foliada na casa todos os días. Claro, isto, o ideal sería ter así como moito tempo para executalo, pero non é posible. Non hai un instrumento máis por aquí, porque aquí parece que se está pedindo alguén algo, non? Incluso aquí, pero bueno. Un contrabaixo aquí atrás, efectivamente. Non hai un contrabaixista aquí na sala. Rollo así, un contrabaixista, non? Peña, unha exactamente. A xente que está distrada con isto. Fantástico. Pois un contrabaixo que ten... Bueno, vamos a sacar aquí este cable, este canon jack. Non conduce ningún. Exactamente, un barco. Da mochila, non? Da mochila. Aí, pero este é un electrónico. Si, tes máis ou menos a frase. Este xa é o... Mais ou menos. O que sai, non? Mira, eu creo que mellor poderías entrar... Non vos estades super congeladas, sí? Incluso podemos poñer unha música, así... Luces. Claro, sí, así para que lle dé un pouco de... non, de rollo DJ vamos a facer. Así, eu que sei, pois algo de... Os altavoces van, verdad? Sí, en teoría sí. En teoría sí, se non van, quer decir que teria que ir sin música. Pois eu que sei, Charlie Parker, aquí, porque así... Veña, vivo. Veña. Va, entón... Eu non sei que vila noite. As notas saen das cordas como do pentagrama. Eu nací para xogar e para tocar. A bandereta é o noso símbolo. Eu non sei tocar, eu non teño símbolo, eu non sei facer música como elas, mas gústame xogar mentre escoito, gústame xogar as agachadas e fuxir para que me chamen. Fantasía, genial.